do grupo Xuvenil Xiradela de Arteixo, que vai nos ofrecer danza de donas e galáns, danza recollida nos arquivos de coros e danzas da Coruña. Consta de 3 partes con distinto ritmo do seu desenvolvemento. Un ritmo primeiro lento, pausado, comenzando de espaldas ao público. Na segunda parte os mozos retiran da cabeza os panos ás mozas e comeza de maneira moi viva e leda a execución de distintos puntos. É unha danza moi elegante e ceremoniosa, danza de donas e galáns pola Asociación Xuvenil Xiradela.